A Xunta xa participará na achega de documentación para evitar a imposición de Bruxelas e agora, unha vez que se fixo efectiva, seguirá do lado do sector, non só para paliar os prexuizos económicos e a perda de postos de traballo, senón tamén para garantir a autonomía alimentaria de España e de toda Europa, tal e como se puxo de manifesto durante o confinamento. Transmitir tanto a conselleira do Mar como eu mesmo o sector que teñen todo o apoio da Xunta de Galicia por obvias razóns, que o que supón para a economía, nosa frota pesqueira, o que supón para tantos miles de postos de traballo, para certas zonas onde están eses barcos especialmente afectados, pero non só para iso, o que supón incluso, comentamos tamén, para a autonomía alimentaria de Europa e de España, tantas veces falada dela durante a pandemia, e que agora isto tamén vai poñer en cuestión, todo iso fai que a Xunta de Galicia, sen ninguna dúbida, este ao lado do sector nesta reivindicación, porque ademais nos parece absolutamente xusta. Na reunión celebrada esta mañá con representantes do sector pesqueiro e expertos xuristas da Fundación Marinlec, avaliáronse as distintas posibilidades legais das que dispón a Xunta para recorrer a decisión da Comisión Europea de prohibir a pesca de fondo nun cento de áreas en augas comunitarias. O Goberno galego buscará tamén aliados no resto de autonomías e rexións europeas con intereses pesqueiros para evitar a aplicación dunha medida que afectaría directamente a 200 barcos galegos e podería repercutir nun milleiro de embarcacións, incluindo artes menores.